Chega o momento de reflexionar e manter a concentración, o momento decisivo para o que se estivo a traballar toda a temporada. O punto de mira do Compostela está posto en terras murcianas, en Cieza. Ali os branquiazuis disputarán o partido de volta da última fase do ascenso, o encontro que os fará de segunda B ou que os deixará onde están. Pois sería moi ilusionante, a verdade que cando vin aquí o ano pasado a preferente vin con esa intención, non, de lograr primeiro dar o paso á terceira división e a partir de aí pois dar o paso á segunda vez. Se o podemos facer en 2 anos consecutivos creo que sería fantástico e para min sería moi bonito, moi ilusionante. Eu creo que un pouco privilexiado porque estuve sempre ca confianza de primeiro de Anxo e depois agora de Freddy. En ese aspecto pois traballando sempre cada semana o mellor que podo, non, para dar ao equipo pois todo o que levo dentro e nese caso pois estou moi contento do rendemento durante todo o ano, non? Unha regularidade bastante boa e bueno, pois tanto eu como o resto dos compañeros, eu creo. Os de Freddy levan de San Lázaro un resultado de 2-0, pero os campos alleos e os factores que rodean unha eliminatoria deste tipo sempre poden traicionar, así que hai que facer grupo, manterse unidos e concentrados para cumprir o obxectivo. A bo seguro a tensión rodea o equipo e soñan con romper filas, iso sí, sendo xa de segunda B.